En que cambiaron os xogos de antes con respecto a agora? Antes practicábase máis a comba, ou a cinta, outras cousas, pero ahora todo é virtual. Se lle ensino a mamá esta corda, trae recordos da infancia ou non? Por suposto, de xogar na calle no patio do cole. 1, 2, 3. Aí está a Merche, moi ben. Non pasaron os anos por ti. E sabes xogar con isto? Sí. Primero lo hay que enroscar, después cogerlo y tirarlo. A ver si baila, tira para que baile. 3. Ola foi. Botámoslle culpa ao parque, vale? Veña, dalle. Botámoslle culpa ao parque. Nada. Que se note que ainda es nova. Moi ben. Quantos anos tes? 56. E con 56 anos ainda poderás saltar. Vou intentalo. Bueno, ven. Espera, no, Veña. era para calentar. Como un neno de 10 anos, Bueno, perfecto.